Bos días a todas e a todos. Damos inicio ao pleno ordinario do 27 de xaneiro de 2017. No primeiro punto, a aprobación dos borradores das actas das anteriores sesións ordinarias do día 28 de outubro e 25 de novembro de 2016. Algúnha observación? Entendo que aprobamos por unanimidade. Pasamos á parte resolutiva, ao punto 2 da orden do día, delegación de competencias en materia de recursos locais do Concello de Cerdedo-Cotobade, confirmando as delegacións efectuadas por cada un dos concellos fusionados na Deputación de Pontevedra e ampliación de novas delegacións. Algúnha observación? Entendo tamén que aprobamos por unanimidade. No punto 3 da orde do día, derogación da ordenanza reguladora da taxa polos servicios que se prestan ou as actividades que se realizan no Centro Príncipe Felipe. Observacións? Entendo tamén que por unanimidade. No punto 4 da orde do día, aprobación definitiva do proxecto de eliminación de Paso Estreito na EP 0018 Xeve a 1000 Espedregueira no PK 2550 Pontevedra. Aprobación definitiva da relación de bens e dereitos afectados. Ratificación da declaración de urxente ocupación dos bens e dereitos afectados pola execución do proxecto. Resolución de alegacións. Observacións? Entendo tamén que aprobamos por unanimidade. No punto 5 da orde do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular solicitando que as convocatorias de axudas a colectivos se publiquen o primeiro día hábil do ano. Para a súa defensa, ten a palabra. Señor Moldes. Moi ben. Gracias, señora presidenta. Bos días. Vamos a ver, a moción que temos hoxe, en este caso, pois está pensada, recolle un pouco as demandas de distintos colectivos que nos veñen, de alguna maneira, solicitando esta medida. Dende hai anos, a Diputación de Pontevedra convoca distintas liñas de subvención e de axudas para entidades deportivas, veciñais, culturais e sociais e distintos programas. Nos entendemos que co novo goberno hubo unha serie de cambios, se eliminaron algunhas das axudas, como era o PAC, cambiáronse o nome casi a totalidade delas, pero, sobre todo, fora deso, nós o que queríamos propoñer era que tampouco ten que ser concretamente o primeiro día, pero sí que, polo menos, no comenzo do ano, que se sacaran todas as convocatorias de axudas para, de alguna maneira, os colectivos poder programar as súas actividades e saber un pouco a que acollerse. No boletín do 2015, o 2 de xaneiro, viñan distintas bases reguladoras, como podía ser funcionamento de bens e servicios, o PAN, o PAC. E nós entendemos que, en este caso, se debería, de alguna maneira, afrontar un pouco e apostar pola mesma liña. Logo, nós o que propoñemos é que as convocatorias e axudas de Diputación a colectivos se publiquen o máis cerca do comenzo do ano posible. Non ten que ser estritamente o primeiro día hábil do ano, pero polo menos que sexa no primeiro mes do ano poder ter a disposición de todos os colectivos, en este caso todas as bases reguladoras, para así poder ter unha mellor planificación do que son as súas actividades durante o ano. Nos creemos que isto, de alguna maneira, xa se viña facendo anteriormente, seguramente todo se pode mellorar, e nós o que propoñemos é que se recolla esa demanda de certos colectivos para poder facer esas bases e que se fagan ao principio de mes de cada ano para poder traballar dunha maneira máis cómoda e máis efectiva por parte deses colectivos. Gracias, señor Moldes. Ten a palabra o señor Mosquera. Gracias, señora presidenta. Bos días a todos e todas. Evidentemente, o obxectivo ou a preocupación, compartímola. Temos que decir que esta institución, a diferencia, por exemplo, da Xunta, que sempre foi un desastre cos prazos, sempre,
pois procurou sempre, dunha maneira ou outra, pois dar uns prazos razonáveis e sacalas as convocatorias o antes posible. Hai certa falsedade na afirmación do Partido Popular de que se sacaban en xaneiro. Eso só foi no 2015 e creo que tamén no 2011 porque era ano electoral, cunha tensión sobre os servicios que non é razonável. Entonces, a idea de que as convocatorias estén o antes posible, compartímola, xa digo, reforzarémola, todo posible, pero temos que ter tamén en conta a dinámica dos servicios. Explícome. É dicir, se, por exemplo, todas as de cultura saen á vez, pois a consecuencia sería que se resolverían exactamente igual que se resolven agora. Atascaría o servizo, co cual estaríamos pois en maio, máis ou menos, que deben ser cando se resolven as últimas. Non parece razonável sacalas todas xuntas, algunhas xa saíron, por exemplo, sendo conscientes de que o servicio non vai poder informalas nun plazo razonável, que aquí normalmente é bastante áxil, pois se cadra un mes ou que sea, non tería moito sentido. Entón, nos seus propios términos non podemos votar a favor desto, porque na práctica sería ou ben hipertrofiar os servicios, o sea, se se pudera aumentalos para que depois estuveran o resto do ano prácticamente sin traballar ou con moi pouca carga de traballo, e tampouco está creando como moi serias dificultades, porque hai a flexibilidade, por exemplo, en actuación nos grupos concertados, pois é igual en outros plans, pois igual o que se faga desde o principio de ano, aínda que non este resolto, despois se lle concede. O sea, se está facendo esa flexibilidade. Entón, creo que os recursos sempre son limitados e que hai que aproveitalos ao máximo. Por lo tanto, sacar todo xunto crearía unha distorsión bastante seria nos propios servicios. Digo, dentro dun marco de que esta casa en cuestión de liña de subvención, bases, resolución e demais, é bastante áxil. Non está creando os problemas, por exemplo, que estuvo creando a Xunta históricamente, que che daban a subvención en setembro para xustificar O sea, había que pedir antes de marzo, resolvía en setembro e había que estar xustificada antes de 1 de novembro. Cousas dese estilo, todos sabemos que pasaban continuamente, que siguen a pasar. Esta casa nunca tuvo ese problema, ahora todos os esforzos por mellorar o funcionamento, pois vámonos a facer, estánse facendo, non? Estánse facendo estes días a Xunta de Goberno, está ainda todas bases de convocatoria, non convocatoria de axudas, de liñas de actuación e demais, que agardemos telos acabadas o antes posible. Pero, repito, non é un problema de que non estén previstas de antes, senón é un problema dos propios servicios, a capacidade que teñen despois para resolver. Ese é a dificultade para ordenar o traballo dunha maneira razonable. Nos términos en que está, temos que votar en contra. Logo, nos vamos facer todos os esforzos para que se faga o antes posible, pero xa digo, ponderando a capacidade que teñen os servicios para resolver despois as convocatorias en tempo e forma, e non que se faga unha solicitude en 15 de xaneiro este sen resolver hasta maio ou hasta xuño, co cual estaríamos na mesma ou incluso peor. Moitas gracias. Gracias, señor Mosquera. Ten a palabra, señor Font. Muchas gracias, presidenta. Buenos días a todos y a todas. Año y medio después de debatir con ustedes, cada moción que recibo me produce un sentimiento doble de indignación, pero también de satisfacción. Y digo de indignación por la manipulación que ustedes hacen de los datos, por el bajo nivel político, pero también de satisfacción porque cada moción es una confrontación del modelo que ustedes, del modelo que ustedes quieren seguir defendiendo al que nosotros hemos implantado aquí. Y nuevamente en esta moción se vuelve a hacer una manipulación y la utilización de unos datos sesgados con la intención de engañar a los colectivos y, eso sí, parece que se habla en nombre de ellos. Pero ¿cómo se puede decir que el anterior Gobierno publicaba todos los años las convocatorias el primer día de cada año? Es falso. Lo hacían ustedes en el 2015, año electoral, que ahora me referiré a otras cuestiones. Por lo tanto, era con la única intención de buscar el rédito electoral
y las prisas porque las elecciones son en mayo y no en diciembre, con lo cual nunca se hizo. No se puede manipular de esta forma porque nunca se publicaron. Y en el año 2015 ustedes no solo publicaron las bases el primer día del año con esa intención, sino que hasta el día anterior a las elecciones estuvieron formalizando convenios con concellos que eran un desastre. Yo le invito, señor Moldes, a que presenten ustedes una moción en la que evaluemos lo que ustedes hicieron en los 5 meses del 2015. Porque firmaron convenios que estaban mal, porque firmaron convenios repleto de irregularidades. Tuvimos que suspender contratos, hubo que hacer modificados y retirar subvenciones. Pero ¿de qué ejemplo me hablan de lo que hacían ustedes? Es absolutamente imposible. Y claro, esta moción evidentemente es un ejemplo. Mire, ustedes lo que pretenden con esta moción es crear un enfrentamiento entre los colectivos y este Gobierno. Y no lo van a conseguir. Pueden invocar a los colectivos lo que quieran, pero nosotros hoy estamos en contacto con todos los colectivos y les voy a decir que hay un grado de satisfacción muy importante en cómo estamos haciendo las cosas, porque las hacemos ciertamente con criterios objetivos. Vamos a pasar a lo positivo, a lo que se está haciendo hoy, que ustedes evidentemente no son ejemplo. Pero es que yo me sorprendo, yo les puedo relatar en estas 2 hojas que tengo aquí todas las convocatorias que se han hecho a lo largo de los 27 días que llevamos de este mes, de este año, desde el Plan Concellos a servicios sociales, a bolsas de mestres composteiros. Por lo tanto, de verdad, es que es una frase que ya hemos dicho en algún momento, pero se la tengo que volver a repetir. Ustedes no se enteran de lo que está pasando aquí, pero no se enteran literalmente. Yo no sé, claro, los asesores están para trabajar y están para ayudar. Claro, ustedes tienen asesores, algún asesor que no trabaja y que cobra sin trabajar, y claro, luego llegan estas cuestiones y se nota mucho, que cuando tenemos personal que no trabaja, pues se nota mucho. Entonces, mire, en el 2015 esto no fue así como les decía anteriormente, y podría poner muchísimos ejemplos, pero el mejor ejemplo de lo que se está haciendo hoy y de invocar a los colectivos, a los que yo también invoco, es que los colectivos están encantados de que las convocatorias de subvenciones sean por criterios claros. Y esto es lo que estamos haciendo. Y le podría leer, y luego se lo voy a dar, si acaso, una copia de todas las que hemos aprobado. Porque lo decía bien el vicepresidente. Lo que ustedes están proponiendo es entorpecer a los colectivos aquellos a los que se quiere defender. Pero ¿qué racionalidad administrativa sería sacar por sacar todas las convocatorias conjuntas para colapsar el servicio de cultura, el servicio de deporte, los servicios sociales? Sería absolutamente inconcebible. Por lo tanto, cuando le decía que a mí me encantan estas mociones que ustedes presentan, es que estamos hablando de 2 modelos diferentes. Y ya sé que a ustedes les aburre lo que yo digo, pero es así. Ustedes estaban en un modelo caciquil que fue el del 2015. En el 2015, el 2 de enero, tenían una prisa tremenda porque sus candidatos o alcaldes dijeran a los colectivos de cada uno de los concellos van a salir estas subvenciones. Esto fue lo que ustedes hicieron y lo que están haciendo literalmente con el tipo de mociones que presentan aquí, pues es muy sencillo, señor Moldes. Ustedes en el Partido Popular, su jefe provincial, les ha dicho que hay que ir a matar en la Diputación y hay que venir a estos debates a morir, y es literalmente lo único que cumplen. Pero lo que están proponiendo es lo contrario de la racionalidad administrativa. Gracias. Gracias, señor Fon. Saben agora que teñen, se o desexan, 3 minutos para a réplica. E se non, sometemos. Señor Moldes. Eu, co permiso do señor Mosquera, vou utilizar unha frase que utiliza moito el. Eu creo que o señor Fon, portavoz do equipo de goberno, se tomou guindillas desas que fala o señor Mosquera. Nós teríamos unha moción que era moi constructiva, sin ningún tipo de intención política, pero bueno, vemos que o señor Fon pues, non desaproveita calquera oportunidade para poñerse furioso. Vamos a ver. Baixo nivel, non sei, ao final, pois xa miraremos cando acabe a legislatura,
a min realmente non me gusta valorar nin poñer a xente si baixos, si medios, si nada. Só ao final o vai a decir os feitos. E os feitos nos veñen a decir que no 2015 un goberno do Partido Popular pois publicaba 11 liñas cunhas bases da que vostede tanto presume, de que vostedes son un goberno de bases, de quitar convocatorias, pois sí, pois eso xa se viña facendo. E no 2015 se quitaron 11 liñas. E agora, no 2016 e no 2017, a única liña que se publicou, en este caso no mes de xaneiro, foi o Plan Pontegal. Logo, vostede pode decir o que sea, vostede nos pode decir que somos o goberno dos caciques. Pois bueno, pois vale, pois somos o goberno dos caciques. Pero recorde que vostedes, por moito que digan, son o goberno que lle quitaron as axudas aos colectivos culturais, que lle quitaron as axudas aos colectivos veciñais. Despois, digan que vai no plan concellos, pero resulta que despois, cando falan cos alcaldes, non saben onde están esas axudas. Logo, vostede nos pode seguir insultando, nos pode seguir dicindo, en términos políticos, non hai ningún problema. Pero é o que é. Despois fala dos asesores. Eu non entendo nada. Cando se fala dos asesores, vostedes se lle molesta. Cando queira falar de asesores, pois falamos todos de asesores, quitamos o listado de asesores, os cargos que ocupaban anteriormente, e xa todo o mundo quedamos enterados quenes son os asesores da Diputación, quenes son os asesores do Partido Popular, non hai ningún problema. Logo, a ver vostede onde se quere meter. Pola nosa parte non vai a ser. Que vostede quere entrar nese fango e empezar a falar de novo de cantos asesores hai, canto cobra cada un, de onde veñen, si son exalcaldes, si non son exalcaldes, falamos. Se vostede quere entrar en eso, falamos. Nos, hoxe, nesta moción, non dixemos nada. Vostede quiso entrar neso, pero falamos, non hai ningún problema. E falamos a ver de onde eran alcaldes, quen é exalcalde, cantos levan vostedes xa neste tempo de legislatura a exalcaldes colocados como asesores, falamos. Non era a nosa intención, pero que tontos non somos, Que lle podía dicir algo máis, pero por respeto a todas as persoas que están aquí polo público, pois non lle vou a decir, pero os que somos de parroquia, pois temos un dito para eso. Pero tontos non, porque, oye, xa tamén está ben. Logo, nós traemos aquí unha moción moi fácil. Simplemente transmitimos coas reunións que facemos cos colectivos que lle gustaría que se presentaran as bases no mes de xaneiro. Simplemente era eso. O demais, simplemente o aumentou vostede e o integrou vostede. Nós estábamos moi dispostos cunha moción totalmente construtiva. Se non hai máis intervencións, pois lles prego que se van a intervir me o pidan, porque se non someto a votación. Señor Font, ten a palabra. Señor Moldes, cariñosamente, hablar de moción constructiva, poner cara de bueno y creer que esto es la bondad máxima, no se lo cree ni usted. Permítame que se lo diga. Esta moción es con una clara intencionalidad política de enfrentarnos con los colectivos. Esta moción es de una demagogia tremenda porque ustedes no han hecho nada transparente mientras han gobernado. Y mire, en esta administración lo mejor que ha pasado es lo publicado en el Boletín Oficial de la provincia del 30 de diciembre, la Ordenanza General de Subvenciones. Esto sí que es un cambio, señor Moldes. Esto sí que satisface a los colectivos. Y claro, yo le decía anteriormente, habla de no sé cuántas que se publicaron el 2 de enero del 2015. Yo tengo 9 aquí. Y lamento perder el tiempo en leérselas porque usted lo tendría que saber, pero mire lo que hemos hecho en 27 días. Aprobamos las bases del Plan Concello 2017, el Plan de Cofinanciamiento de Servicios Sociales, las áreas, concesión de ayudas a entidades de servicios sociales, el Plan Revitaliza, Pontegal, Conectadas 2017, bases de préstamos en Suros, bolsas de mestres composteiros y 113 puestos de trabajo de la línea 3 de Plan Concello 2017. ¿A usted le parece poca gestión esta? ¿A usted le parece escasa gestión? Pero claro, ¿cuál es la diferencia? Que esto está hecho con transparencia, que esto está hecho pensando en el calendario de los colectivos, que esto está pensado en ayudar a los colectivos, no en ayudar en la captación de votos, señor Moldes, que fue lo que hicieron en el 2015. Está pensado en otras cuestiones. Y luego, claro, en esta moción hoy hemos aprobado en Junta de Gobierno 2 cuestiones concretas. Y luego vienen
en el colmo de la demagogia, que me hizo muchísima gracia en lo que ustedes plantean aquí, diciendo que si le cambiamos el nombre a los programas y demás. No, señor Moldes, le cambiamos muchísimas cosas, porque mire, cuando un programa se llama Coñoce a túa provincia, lo lógico es cambiarle el nombre, porque esto parece de hace 2 siglos. Y cuando le ponemos En Ruta Coadepo, es un nombre activo. Pero detrás de todo eso es que hay plazas gratuitas para los que antes no podían optar a esto. Cuando ustedes hablan del tema de muller y del tema de violencia de género y tenían un programa que se llama Pensa en ti puede ser de cualquiera. No, el programa se llama Conectadas, porque ustedes gobernaron muchísimos años y no tuvieron un servicio de igualdad en esta casa. No lo tuvieron, señor Moldes. Por lo tanto, hablemos en positivo. Y cuando quieran hablamos de los asesores. Yo de los asesores lo único que he dicho es algo que usted no me puede rebatir. Ustedes tienen un asesor que cobra y no trabaja. Y nosotros de esos no tenemos ninguno. Gracias. Para pechar o debate, ten a palabra o señor Moldes. Señor Fon, polo que a explicación que nos dá, ao final o resumen que me quedo é que vostedes o único que estaban en desacordo era cos nomes. Os plans funcionaban de maravilla, pero tiñan nomes anticuados, eran arcaicos. Pois bueno, pois benvido sea. Se o traballo que fixeron foi cambiar os nombres, pois vale, pois moi ben. Po ano si poden implantar algún proxecto novo, pero bueno, si todo o que nos poden criticar a eses plans, porque vostede sabe que funcionaban moi ben eses plans, porque aí está o número de demandas. Logo, se o que nos poden criticar é que os nomes non son actuales, non son chip ou non son top, como dirían por aí, pois mala suerte. Pois é unha pena. Intentaremos preocuparnos por poñer, cando nos volve a tocar a gobernar, uns nombres máis actuales, máis top, para que vostede, pois en ese caso, este máis en acordo. Simplemente, e por non repetirme no de antes, o noso que pedimos e o que presentamos con esta moción, unha moción totalmente constructiva e, en este caso, trasladarlle unha petición dos colectivos e que, por favor, si pode ser, que en este caso, que esas bases reguladoras salgan no mes de xaneiro. Moitas gracias. Gracias, señor Moldes. Eu o sinto, pero que hai cousas que non poden quedar así aquí en riba da mesa ditas. Mire, nós, na área de igualdade, temos posto en marcha dúcias de programas que non existían aquí. En xuventude temos posto en marcha moitos programas que non existían aquí tampouco. Exactamente igual que en política social, exactamente igual que en deporte, exactamente igual que na área de medio ambiente, con a posta en marcha de un proxecto extraordinario que está tendo aplausos non só a nivel estatal, sino tamén a nivel internacional, como é o Plan Revitaliza. Nós temos posto en marcha moitísimos programas novos. É certo que moitos programas, señor Moldes, dos que vostedes tiñan en marcha e que nós considerábamos que non había que rexeitar, verdad? Porque un goberno de boas prácticas mantén o que considera que pode seguir funcionando e o fixemos. E cada vez que falamos deses programas, ademais o decimos, señor Moldes, eso sí, os cambiamos radicalmente no que ten que ver co punto de vista social. Ocurre cos programas de coñecemento da provincia de Pontevedra, nos programas termais, que antes non tiñan, que ocurre tamén cos programas da Lanzada, que antes non tiñan ningunha posibilidade as persoas que non tiñan recursos de formar partes deles, porque tiñan que pagar unha parte do programa, e nos pusemos 400 prazas en un gratuitas e en outras. Por lo tanto, sí que os cambiamos moitos e pusemos moitísimos en marcha. E algúns que considerábamos que podíamos seguir adiante modificando dende o punto de vista social para melloralos, o fixemos. Non simplemente o quería aclarar, porque me parece que estas cousas son boas que as aclaremos para que a cidadanía teña coñecemento delo, non? Pasamos, polo tanto, á votación desta moción do Grupo Provincial do Partido Popular. Votos a favor da moción, votos en contra, abstencións.
queda rexeitada por 14 votos en contra, 12 a favor e unha abstención. Pasamos logo ao segundo punto da orde do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular sobre reclamación de reapertura do Centro de Información ás Mulleres CIN de Ponte Caldelas. Para a súa defensa, ten a palabra a señora Arévalo. Bueno, eu teño que referirme en esta moción a verdad que a vostede. Os seus compañeiros pois dirán que se eu teño fixación coa presidenta, a verdad que non hai nada deso, pero que é a presidenta da Deputación e creo que en un tema como este pois merece a pena que fagamos un análisis ás dúas. A verdade é que o 10 de xaneiro nos levantamos cunha noticia que nos sorprendeu moitísimo, porque vostede é un pozo de sabiduría. Eu xa non digo unha caixa de sorpresas, é un caixón de sorpresas. E a ver se algún día o vai pechando, dende logo. É unha noticia que, cando a leíamos, Silva dice que o PP utiliza de forma noxenta a igualdade, que aquí hai un problema laboral e o manipulamos políticamente, que somos ruíns, que se siente avergonzada de Feijóo, avergonzada de Rueda. E dice pois que aquí hai unha serie de fotos onde, pois, de alguna forma revelan as políticas de igualdade, o pouco que defendemos este partido, as políticas de igualdade. Eu, cando leo eso, digo, pero que fixemos mal aquí nos? Cal sería ese alcalde do Partido Popular que cerrou un CIN? Que habrá feito o presidente da Xunta esta vez? Que habrá feito o vicepresidente da Xunta? Pero resulta que non. Resulta que foi un alcalde socialista o que pechou un centro de información ás mulleres. Por iso presentamos esta moción na que queremos decir basicamente dúas cousas. A primeira delas, o primeiro motivo polo que presentamos esta moción é pola gravedade, como vostede dice tantas veces, presidenta, pero hoxe vou non decir eu, gravísimos acontecementos, que lle encanta esa palabra, gravísimo isto, gravísimo. Pechar un CIN, un alcalde, pechar un CIN en un momento onde, por desgracia, os asesinatos aumentan. Unha decisión incomprensible, irresponsable e inaceptable, ademais de sin razón ni laboral nin económica. Eu, dende aquí, como muller e como alcaldesa e como deputada, insto a este señor, o alcalde de Ponte Caldelas, a que faga uso da razón e que poña en marcha de novo este centro. Un centro que tiña un orzamento desde 2009 de 200.000 euros, 216.000, que somente con 3.000 euros que tiña que poñer ese concello, tiña unha xurídica especialista, unha psicóloga especialista, todos os días da semana para atender a 700 mulleres que acudiron a este centro. Eu pregunto, e a vostede lle vale que cargue isto e que poña unha xurídica xenérica un día a semana? Si fose un alcalde do Partido Popular, presidenta, cal sería a súa postura? Pregúntome eu, cal sería? Eu casi me imagino. Por iso vostede non pode decir que ten un trato igualitario para todos. Vostede é unha muller partidista e, polo tanto, o demostra todos os días na súa xestión. Transparencia, igualdade, ningunha. Mire, o segundo motivo de presentar esta moción é porque vostede estivo en silencio. Vostede non defendeu as mulleres de Ponte Caldelas e vostede mirou para outro lado. Pero o que é máis grave é que aplaudiu isto, dicindo que cal é o problema? Existe un problema laboral e se vai a poder solucionar con unha xurídica. Pero como se pode vostede conformar con eso? Vostede que tanto presume de defender a igualdade das mulleres. Miren, dende logo que botar balóns fora, falar do presidente da Xunta, do vicepresidente da Xunta, pois xa é algo que estamos acostumados. Ora, mire, eu non lle vou a aceptar, nin lle vou a permitir, nin a consentir as manifestacións que fai. Eu digo, como muller e como muller do Partido Popular. Non o vou a aceptar. E, mire, decir uso noxento da igualdade. Oiga, é que non lle acepto que diga eso. Primeiro, saque esa palabra ao lado da palabra igualdade. Non lle queda nada ben o de noxento. Pero que eu, como muller deste partido, non vou a aceptar que vostede diga eso. Que vostede trate de manchar pois solamente por desviar o problema que teñen vostedes. Unha foto, ya enseño eu. Esta é a foto de Ponte Caldelas, con 6 homes e unha muller. Por que se mete en este xardín, presidenta? Defenda o que ten que defender. E lle digo de verdade, eu como muller non vou a aceptar que vostede diga que
aquí no Partido Socialista se defende a igualdade e os do outro lado nos tire pedras. Mire, pode presumir de moitas cousas. Ora, vostede defenderá moito a igualdade, pero eu tamén. Porque salga máis veces aí afora a facer minutos de silencio, non vai a ser unha defensora da igualdade máis que a que lle está falando. Nin vai a ser máis feminista da que lle está falando. Por máis que o repita, non o vai a ser máis. Dende logo, se demostra cando hai un problema como que hai en este momento, e a súa actitude é radicalmente... Rematou o seu tempo, señora Moitísimas Arévalo. gracias. Continuaremos Señor Jaco, despois. ten vostede a palabra. Bo día a todas e todos. Ben, no pleno anterior tratábase de traer aquí debates que correspondían ao pleno do Concello de Vigo. Desta volta toca Ponte Caldelas. É verdade que este tema debe ser debatido con toda a profundidade e toda a seriedade no pleno do Concello que corresponde. É verdade, tamén, que o interese da cuestión trascende ao propio Concello e no Parlamentiño os diferentes grupos darán resposta a afirmacións como que a Xunta incrementa cada ano os recursos destinados a eliminar a violencia machista. Reiteramos a nosa posición política. Non é aceptable para nós que esta institución inste aos concellos a nada e usurpe as competencias políticas xa de por sí moi limitadas das institucións máis próximas ás cidadáns. Moitas grazas. Gracias, señora presidenta. Evidentemente, suscribo todas e cada unha das palabras que acaba de expresar o portavoz da Marea. Pero neste caso, creo que un puntiño de cordura non viría mal. Vamos a ver. O asunto é exactamente o seguinte. Soutomaior ten un centro de información á muller que cubre 3 concellos, se non me equivoco. Correcto. Ponte Caldelas ten tiña un só, o ten, para Ponte Caldelas, que ten máis do doble de dotación co de Soutomaior. Correcto? Ben. E resulta que hai unha asistencia técnica que está prestando ese servicio e que reclama pasar a laboral. Co cual, o Concello pode facer dúas cousas. Ser pasivo, cas responsabilidades que pode ter, que se non saben a lei hai que se cola alguén por esta vía, pode haber responsabilidades, ou defenderse xurídicamente, que foi o que fixo. Esa é a discusión. O resto é enganchar con isto para montar o lío que se queira. Que se queira. Como un tema tan sensível, enganchamos. Que eu sepa, préstase mancomunadamente, nunca houve ninguna falta de cobertura, e máis, podo dicir que falaron con a persona que estou falando agora, por si en algún momento de interregno se podían pagar un taxi e vir a Pontevedra, maior animato ainda. Evidentemente dixo que sí. Por lo tanto, esa cobertura do centro de información houve sempre. Houve sempre. É un problema laboral. Obviamente, quen ve que non consiga a súa expectativa laboral, o sea, colarse pola porta falsa como funcionario e como laboral, vai mover Roma con Santiago. Pero iso vai non facer se o Centro de Información á Muller sexa a traballo nunha brigada, sexa o que sexa. Correcto? Esa é a situación. Esa situación coñeza o dedillo. Vale? Temos máis casos por aí polo país adiante de equipos de normalización que pediron pasar, integrarse como funcionarios, verdad? E entón resulta que o Concello era malísimo porque non se defendía. Temos moitos casos desos, moitos. As expectativas que tiña cada un son as que son. Para entrar na administración pola porta falsa é un fraude monumental. Máximo estar con asistencia técnica. Máximo nin tan siquiera pasar ningunha proba para entrar de laboral ou que sexa en que sea interino. É un fraude monumental. E creo que moi grave. Moi grave. Se algo aprendemos, digamos, os Estados europeos é que a función pública debe ter unhas normas. Para entrar debe ser por capacidade de mérito e non mediante un contrato a saber como se fixo que despois pasa a ser fixo. Pasa a intentar colarse na administración. Iso é o que se está debatindo. Non se vai existir o centro nun que sí vai existir dimensionado ás necesidades que estaba sobredimensionado. Pero iso é unha discusión que terán que ter no Concello de Ponte Caldelas.
Vale. Ahora, dese problema estrictamente laboral ou da aspiración de colarse pola porta falsa na administración, deso, pasar a montar un alboroto sobre ao Centro de Información á Muller, e incluso falar de violencia machista, o sea que, como se sabe, se hai un centro de información, pois os homes se portan todos de maravilla, todos, e ningún fai nada de violencia. Entón, teríamos o problema resolto. Os concellos que temos ao centro non teríamos ningún problema. A ver, a demagoxia xusta. Repito, co mismo que empecé. É dicir, vayan a discutir ao Concello de Ponte Caldelas, que ten unha representación numerosa. Creo de 13, creo que teñen 6. Teñen 6 concelleiros ali. Vayan a discutilo ali, ou, se hai subvención da Xunta, discutan na Xunta. Pero vir aquí a discutilo, ademais. Ahora, en esta clave, non é serio, señores, non é serio. E se donde gobernan ustedes se defenden frente a intentos de colarse na administración en falso, resulta que a oposición se lle mete, desde logo non contarán co apoio noso, ou meu, polo menos. Non contarán, Na administración pública entrase por mérito, non colado pola porta falsa. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Mosquera. Señora Belairas, ten a palabra. Moitas gracias, presidenta. Bo día a todas e a todos. Non vou a repetir os argumentos do señor Xácome, co cual concordo completamente, pero sí engadir solamente o que acaba de decir o señor Mosquera, que ese problema que é estrictamente laboral non foi resolto polo anterior alcalde do Partido Popular. Señor Arévalo, permítame que me dirixa directamente a vostede. Ser muller non lle dá un carné que defenda as políticas feministas. Antes, decía o meu compañeiro, falaba de que obedecen vostedes ao seu xefe político. A verdade é que eu teño que agradecerle ao señor Rueda que lles dé a orden de que veñan aquí como kamikazes, porque así nos permite desenmascararlos e poder demostrar que teñen vostede moi pouca vergonza. Mire, eu voulle engadir, ademais desa política que vostede dice que noxenta, voulle dicir unha cousa máis, inmoral, que están vostedes facendo nas políticas de igualdade e aproveitando a discriminación que existe con respecto á muller para facer non sei que tipo de política ir en contra de que. Efectivamente, señor Arelo, ten vostede fixación coa presidenta. Ten un problema grave vostede coa fixación do presidente. Pero mire, a presidenta, además de ser muller, o que fai é diseñar políticas e colaborar e participar para que todas as mulleres da provincia de Pontevedra se sintan apoiadas en todas aquelas reivindicacións. E sí, señor Moldes, mire que diferencia. Un programa conectadas que teñan vostedes, algo tan sinxelo como, nese programa, meter como obrigatoriedade horas de formación. Horas de formación en igualdade. Non teñen vostedes ninguna vergoña vir aquí a falarnos a nós de que non facemos, nin colaboramos, nin apoiamos cos centros de información da muller. De quen son as competencias, señora Arévalo? Da Xunta de Galicia. Como poden falar de igualdade cando a súa ministra, que non sei como se chama, todos non sei cantos, vai ao Senado a decir que son vostedes a da lei da igualdade, e 8 días despois vai o señor Montoro e retira as subvencións que lles dan as pequenas e medianas empresas para que favorezcan políticas de igualdade. 24 horas máis tarde retira as subvencións para aquelas asociacións que loitan contra a brecha salarial. A única maneira de ser iguales é que cando se traballa o mesmo se cobre exactamente o mesmo. Por eso, señor Arévalo, permítame que lle diga que teñen moi pouquiña vergonza. E que leccións axustas en canto a políticas de igualdade, porque sempre foron as políticas do Partido Socialista as que consiguen e intentan loitar contra esa lacra. Por eso, nos imos presentar unha emenda á totalidade desa moción e someteremos a votación a proposta que lles foi entregada, na que solicitamos instar a Xunta de Galicia a que configure unha rede autonómica integral, porque son competentes, porque é a competencia da Xunta de Galicia, que garante a atención ás mulleres en todos os concellos de Galicia. Instar a Xunta de Galicia a que faga unha dotación económica suficiente para o bo funcionamento destes centros que garanta as necesidades de persoal e mantemento das instalacións e que os concellos poñan a disposición dos centros de información á muller que teña continuidade e estabilidade máis alá do horizonte temporal, porque lle recordo que remata no ano 2020, pasado mañá, do Fondo Social Europeo, sobre todo cando se amplía a súa atención a outros colectivos. E darlle traslado á Consellería, por terceiro, dar traslado á Consellería de Benestar Social ao presidente da Xunta de Galicia deste acordo. Porque é necesario configurar unha rede autonómica integral e equilibrada.
de todos os centros de información á muller. Unha rede integral na que todos os concellos teñan servicios que dependa da Xunta de Galicia e que deberá artellar un reparto territorial con recursos suficientes e equilibrados para todos e cada un deles. Mire, de 61 municipios que ten a provincia de Pontevedra, só 35 forman parte da rede de centros de información municipal actuales, 21 de xeito individual e 14 mancomunados e 27 deles non teñen nada. Exiximos, por tanto, a Xunta de Galicia, que é a única administración que ten competencia nesta materia. Non nos enreden, non nos veñan a decir bobadas, nin veñan vostede coa excusa de son muller, son feminista. Non, hai homes que tamén son feministas, non só por eso. E quítese esa teima da cabeza que con eso non imos a ningún sitio. Se tratamos de axudar, se tratamos de colaborar, de participar, e de verdade nos preocupa a igualdade, traballemos sobre eso. E, sobre todo, exíjalle ao seu goberno, exíjalle a Xunta de Galicia, exíjalle ao seu goberno en España que non siga recortando e que de verdade apoie a loita contra a violencia de xénero e apoie a igualdade efectiva entre mulleres e entre homes. Gracias, señora Belairas. Temos ahora o turno de réplica. Ten a palabra, señora Arévalo. Gracias, presidenta. Mire, señor Mosquera, o que vostede dixo máis grave aínda do que se veía todos estes días nos medios. É dicir, como solucionamos un conflito laboral cargándonos o Centro de Información á Muller. Eso é o que vostede dixo. Eso é o que estamos a denunciarnos aquí. Eso é o que estamos a pedir. Instar ao alcalde a que restableza un servicio tan importante. Xa sei que non lle gustan as mocións que presentamos. Pois mire, ten que aguantarse, porque é o que hai. Nos consideramos que é algo que se ten que falar aquí. Consideramos que é algo que hai que defender aquí e consideramos, ademais, que un alcalde socialista que goza do apoio en todo momento da presidenta, creo que todos recordamos ese aborto que foi o final desa reunión que, por instrucción seguramente, que a presidenta da Deputación intentou poñer en marcha, xa que se prestan a ese tipo de cuestións, que se preste tamén a chamarlle orden en algo tan delicado como este. Mire, Mosquera, non é serio. Traer isto aquí non é serio. Pero como dice que non é serio? Pero como é posible que diga que eu que non son seria por traer unha moción aquí que defendo a igualdade entre as mulleres e que defendo que se estableza de novo un centro de información á muller en Ponte Caldelas? O alboroto que vostede dice que montamos foi o que montou o Partido Socialista. Porque, mire, esta moción da que me vou a referir agora, esta é unha emenda aquí e moción en todos os concellos. Este é un circo que se acaba de montar que, dende logo, se solucionaba moito máis fácil resolvendo o problema de Ponte Caldelas. Pois non. Collemos a bandeira de, outra vez, nós somos os que defendemos a igualdade, non podemos aceptar que apareza unha crítica como esta e resulta que presentan unha emenda que de entrada non saben nin siquiera de que a Conselleira de Benestar Social ou Conselleiro, en este caso, non é o responsable de igualdade. Señora Belairas, vostede votou 1 ano e medio sin ter contido ningún nas súas comisións. Tuvo moito tempo para traer unha petición destas. Por que a traen agora? Porque o que queren é lavar a cara. Porque, dende logo, a crítica que estamos a facer ten toda a razón do mundo. Entonces, pois, en vez de solucionalo, montamos este circo, señor Mosquera, este circo. Mire, non fale de Rueda, que nos pon aquí en orden para que tal... Mire, Alfonso Rueda, señora Abelairas, non é Abel Caballero. Eu sei que está acostumbrada a esas fórmulas, pero non son as que practicamos en este partido. Mire, trate de non decirme que teño pouca vergonza, porque a verdade que non queda nada ben como muller que trate de facer esas comentarios de pouca vergonza política e moral. Mire, a realidade é que o señor que lle representaba do Partido Socialista Touriño invertía 1.800.000 euros para políticas de igualdade aos concellos e Núñez Feijóo invirte 4.300.000 euros. Entón, de que me están a falar, señora Belairas? O que sí, eu lle insto a que utilizar o carné por ser muller, eu nunca o utilizo. Outra cousa é que como muller teña dereito a defender aquí unha causa como esta. Pero a presidenta sí que utiliza ese carné. Comigo non pode, porque son unha muller. Pero cos homes utiliza... Realizou o seu tempo, señora Arévalo. Señor Mosquera, ten a palabra. Gracias, señora presidenta. A ver, sacar as cousas de quicio, verdad, do contexto exacto no que está, é unha técnica como outra calquera, o malo que os feitos son os que son. O sea, o Concello de Ponte Caldelas tópase con unha reclamación de 2 persoas que estaban con un contrato de asistencia técnica, o sea,
externos totalmente ao Concello que queren pasar a laborais, correcto? Queren quedar fixas, queren entrar pola porta falsa na administración. O Concello ten que defenderse a súa obriga. Señora Nidia, usted é alcaldesa. Se a asesoría xurídica lle diante unha reclamación dese tipo que o mellor é actuar da maneira A, B, C, usted que faría? Todo o contrario. Todo o contrario, sí. Seguro, se cada despois iba inhabilitada. Verdad? Se cada iba inhabilitada por permitir colar xente. Que o xulgado diga que si no futuro, xo veremos. Pero ela ten que defenderse. Creo que todos que están aí que son alcaldes saben perfectamente de que estou falando. Correcto? Iso que hai. Entonces, deso, como é un tema moi sensible, montamos unha montaña. Montamos unha montaña. Vale. Repito. A asistencia, se non o centro non hai en Ponte Caldelas, tampouco hai en Vilaboa, vaise prestar. Por lo tanto, estáse prestando. Por lo tanto, é un problema estritamente laboral. Ahora, que se aproveite para montar, incluso enganar a xente que está a distancia, de ui, é que suprimir, é facer non sei canto. Dicir, bueno, entonces, por que os concellos que hai que non o teñen e o presto outro concello ao lado de maneira mancomunada, que pasa? Son todos uns desalmados, están en contra da... Miren, un pouquiño de seriedade. Xa sei que o mundo está moi complicado, que colarse na administración pública pola porta falsa dá para pelear o que sexa, e incluso ir facer campañas. Tamén teño que dicir que o Concello de Ponte Caldelas, se se quere, facendo unha excepción moi forte, a política de comunicación que fixo con respecto a este tema foi francamente floxa. Porque eu sabía perfectamente a historia e está clarísimo, é un problema estritamente laboral. E nin laboral, é un problema de intentar colarse na administración pública pola porta falsa. Non hai máis. Non hai máis. Ni menos. Por eso digo que non é serio, porque ustedes calquera, ante un problema deste tipo, se teñen que actuar como alcalde, faría o mesmo so pena de inhabilitación, ni máis ni menos. O sea, bárbaro. Calquera faría o mesmo. Se a asesoría xurídica, se a secretaría, lle di que ten que actuar así, faríano así. A menos que se quere meter na boca do lobo, di, non, eu son máis alegre que pouco, é que me inhabiliten por permitir colar xente pola porta falsa na administración. Creo que está claro. Gracias, señor Mosquera. Ten a palabra a señora Belairas. Eu non podo falar? Sí. Perdón. O que é realmente triste, pero absolutamente triste, é que un problema laboral que tiña que ter resolto un alcalde do Partido Popular se utilice en aras, e meto entre comillas, da igualdade. Non entenden vostedes absolutamente nada de políticas de igualdade. E repito, é unha inmoralidade. E sí que é noxento utilizar un problema estritamente laboral para falar vostedes de igualdade. Non teñen vergonza política. Volvo a repetir. Non teñen vergonza política. O Partido Popular crea o problema e o Partido Popular tenta sacar rédito cunha demagoxa en estado puro e absoluto. Porque vostedes teñen recortado o orzamento destinado a accións para a igualdade, para a protección e promoción da muller, nun 17%. Bota man a cabeza porque é para chorar. É realmente para chorar. E non falo do que teñen recortado vostedes en servicios sociales que afectan fundamentalmente ás mulleres e que a vostedes non lles preocupa absolutamente nada. Que vostedes están recortando, deixando que pasen todas as políticas que tratan de igualar, acercar o salario das mulleres e dos homes e non din absolutamente nada. Recortan vostedes en materia educativa e non din nada. Recortan vostedes en todo e non din nada. Mire, non iba nada a esa comisión da que vostede fala porque os programas falan por sí solos. Porque en un ano e medio que estamos na Diputación de Pontevedra, donde non existía área de igualdade, os programas que levamos feitos desde a creación da Escola de Formación María Viñales, remíteme aos xornais de hoxe para que vexa vostede o que estamos facendo, como estamos implicando as mulleres, aos homes, a todos os colectivos que teñen no seu futuro gobernarnos a nós, que son os alumnos e as alumnas, con accións moi concretas, sensibilizando a ciudadanía en materias de igualdade. Programas destinadas a todas e a todos. 25 accións a 25 concellos. Por certo, sin ningún tipo de discriminación.
E tocáronlles casualmente a 2 concellos do Partido Popular, cal foi a sorpresa de que intentaron hasta boicotealo. Así que leccións, ningunha. E xa repítolle, ser muller non significa ser feminista. Ser feminista significa defender a igualdade efectiva entre homes e mulleres. Eso sí é ser feminista. Moitas gracias. Bueno, a verdad que sí que é moi triste. Deputadas e deputados, é moi triste que o único que levan facendo desde que se abriu este debate é desviar a atención. Desviar. Falamos aquí de non sei cantas cousas, señora Abelairas, de non sei cantas, porque o único que fan é desviar. Señor Mosquera, mire, o conflito laboral ou o problema laboral o que ten que o alcalde resolvelo. E se esas persoas non poden continuar, que chamen a outras. Ahora, non se trata aquí de falar do problema en sí, porque un alcalde ten que gobernar e ten que resolver. Do que se trata e de facer un chamamento a restablecer un servicio tan importante como é un centro de información á muller. E lles volvo a decir, se chega a ser un alcalde do Partido Popular, a que vostedes hubieran montado. E, por lo tanto, non veñan aquí a decir cuestións de que parece que estamos utilizando políticamente. Oiga, mire, señora Abelairas, eu estou aquí porque son política, non son panadeira ou zapateira ou perruqueira. Estou aquí sentada porque defendo os intereses do... Oiga, non me malinterprete, non estou dicindo eso. Señora, espera. Estou dicindo... Señora Arévalo, espere que quero que estén calados. Por favor, non están en uso da palabra. Ten a palabra a señora Arévalo. Deixeñan que continúe co debate. Gracias. Estou aquí porque me puxeron aquí os veciños e veciñas de Pontevedra e, polo tanto, ao marxen da profesión que teña cada un, lle quero decir que estamos aquí para defender os intereses, por eso é o lugar de debate, o lugar de defensa, e por eso, que inda que non lle guste e votaran vostedes pois todo o tempo da intervención desviando a atención, isto non é un problema laboral, é un problema político, e aquí temos todo o dereito do mundo de facer ese chamamento. E miren, leccións tamén lle digo eu que as xustas, a bandeira da igualdade, a min nadie me vai a decir que non a leve. Desde o ano 99 levo traballando por esa causa dende o Concello de Mos e dende a Deputación de Pontevedra. Así que podemos presumir do que queiramos, pero non agredamos cando non teñen ningún tipo de razón nin de argumentos para decir o que están dicindo nos medios. E lle pido respeto político ás políticas de igualdade. Señora Arévalo, entendo que non acepta vostede a emenda que lle presentaron. Inda que o secretario do Pleno plantexa que cando se presenta unha emenda esta debería poñerse a votación, eu considero que non, porque eso significaría que o grupo da oposición non pode presentar as súas enmendas, as súas mocións, e que sempre saerían as enmendas da maioría, e iso me parece que impediría a acción de control a que ten dereito a oposición. Rexeitada a emenda presentada, pasamos a poñer a votación nos seus términos a moción presentada polo Grupo Popular. Así que votos a favor da moción, votos en contra. Queda rexeitada por 15 votos en contra e 12 abstencións. Eu considero que a este pleno, como presidenta, se está incumplindo o reglamento na presentación de mocións que se fan. Está claramente delimitado no reglamento que é unha moción, que é un rogo e que é unha pregunta, e, polo tanto, atendendo a reclamación, non a reflexión que facía o señor Xácome, pero que tamén facía o señor Mosquera e a señora Abelairas, insto a Xunta de Portavoces a que definan con claridade cales son as mocións, o contido das mocións, porque certamente non cabe no reglamento desta Deputación que unha moción poda instar a un concello, verdad? Non cabe, atendendo o espírito do reglamento. Por lo tanto, eu fago un chamamento para que na Xunta de Portavoces traten este tema e definan con claridade esta cuestión para que isto non volva a acontecer. Por certo, sin ningún ánimo de impedir calquer tipo de debate, verdad? Porque se pode facer a través doutros instrumentos. Así que eu os insto a
Junta de Portavoces a que se reúnen e delimiten con claridade esta cuestión. Ben, debatido este punto e votado, pasamos ao punto 7º da orden do día, tamén unha moción do Grupo Provincial do Partido Popular, para instar o Goberno da Deputación a potenciar o turismo da provincia e a retomar as xuntanzas cos representantes e membros do sector turístico. Para a súa defensa, pero señor Mosquera, ou señor Figueroa, perdón. Ten vostede a palabra, señor Figueroa. Sí, bons días a todos e a todas. Fai uns meses nos presentamos unha moción neste pleno con unha proposta algo parecida, pero que moi distinta porque eran outros momentos onde nos plantexábamos que o turismo, que é un sector estratégico dentro da nosa provincia, da provincia de Pontevedra, hai que dar datos, eu repito continuamente, porque cando miro informes, miro documentos, incluso peticións, pois non se plantexan nesos datos, nesas informacións, e a mí me dá un pouco de rabia, digo personalmente, porque creo que o turismo é un sector que temos que seguir potenciando. E temos que seguir potenciando conxuntamente. Non é un sector onde se poida facer individualmente. É dicir, o que entenda que o turismo ten que facerse individualmente a súa proyección e a súa promoción está totalmente errado. E creo que con esos criterios que nos entendemos dentro do Grupo Popular, pois dar algúns datos onde o turismo significa o 12% do PIB da provincia de Pontevedra, xenera casi 2.200 millóns de euros en ingresos e gastos e, ademais, representa un emprego total en torno ao 12% da nosa provincia. É unha actividade turística que alcanzou niveles, incluso a nivel de ranking nacional. Nos entendíamos, cando chegamos aquí, hai uns cuantos anos, que un dos sectores que tiñamos que promocionar era o turismo, e así o fixemos. O fixemos dunha maneira clara e contundente. É dicir, había unha oficina ao pasar esta Alameda, onde había 3 persoas que traballaban para o turismo da provincia de Pontevedra e sin presuposto. É dicir, a Diputación non tiña presuposto no seu capítulo habilitado en ningún dos capítulos, valga a redundancia, desta casa. E se fixo, o primeiro ano, nese presuposto se incrementou dunha maneira considerable e se tomou unha decisión de buscar unha ubicación permanente, unha ubicación fixa, unha ubicación que fose a referencia do turismo na provincia de Pontevedra, nas Rías Baixas, que é outro tema que tamén quero falar do que significa a marca. E así se fixo que se comprou o Palacete de Mendoza, que creo que é unha referencia hoxe xa no turismo a nivel provincial, a nivel galego e a nivel nacional. E así empezamos a traballar, dotando de medios humanos, de medios económicos, e, empezaron a facer referencias e pôr en valor o que era a marca Rías Baixas. Que era a marca Rías Baixas? Era unha marca onde estaba aglutinado todo o turismo da provincia de Pontevedra. Pero non só isto, porque despois se fixeron unhas campañas de promoción que todos ustedes sabrán, con Viños Rías Baixas, con Anfaco, onde se contemplaban todas as Rías Baixas dentro desa marca, ligada ao turismo, á gastronomía, á restauración. Creo que funcionou francamente ben. Tamén fixemos unhas campañas de promoción do noroeste peninsular, onde ao final marcábamos todo o noroeste peninsular porque considerábamos que a 2-3 horas era unha boa campaña de captación de posibles clientes, de posibles turistas. E creo que ese foi o traballo que se fixo. E ese traballo nos o decimos coa crítica que consideramos de profundidade, que debe ser que a estrategia de vostedes non está clara, non está definida. Eu creo, sinceramente, que por un erro, ou eu entendo así, de plantexamentos, de os objetivos que marcaron que non se cumpriron con os objetivos que, lóxicamente, nos levábamos traballando durante moitos anos, co tema da marca Rías Baixas e co tema da promoción das nosas campañas. E creo que iso é o que aquí queremos criticar. Queremos criticar claramente que o Goberno ten que planificar. O Goberno ten que planificar os obxectivos turísticos a medio e a longo plazo. Non pode improvisar a corto plazo o que se está a facer. E creo que é un erro dunha magnitude grande porque ese traballo que se fixo durante moitos anos ten que ter a súa continuidade. E tamén lle digo unha cousa, e yo digo con valentía, vamos a falar das pousadas.
As pousadas é un elemento turístico importante que hai que reforzar, que hai que pôr en valor e que hai que pôr en funcionamento de cara ao futuro. Por lo tanto, nós entendemos que sería bo que co sector turístico se volvese a reconducir todas aquelas reunións que tuvemos, que empezamos cunha xuntanza no Castelo de Soutomaior, e que creo que foi moi positiva, que todos os anos se facían aquelas xuntanzas, despois se mellorou o tema de calidade, se melloraron moitas propostas que se puxeron en marcha, e creo que o sector estaba satisfeito dunha maneira clara. E tamén, non me vai dar tempo, pero falaremos tamén dos camiños de Santiago por os camiños portugueses da costa, que creo que tamén é un tema importante que últimamente se puxo de actualidade. Por lo tanto, vamos a seguir, Rematou o vamos a seu tempo, continuar. señor Figueroa. Logo pode continuar vostede no turno de réplica. Ten a palabra o señor Mosquera. Gracias, señora presidenta. É unha moción un tanto desenfocada. Explícome. É certo, o PNG estuvo no patronato moito tempo, hasta que se disolveu, fixemos as nosas aportacións e é certo que hubo unhas ideas relativamente claras, vamos a deixalo aí, para orientar o turismo e o señor Figueroa pode acordarse que incluso fixemos algunha actuación conxunta co Concello de Pontevedra, que creo que tuvo moi bo resultado, por outro lado, e demais. Ben, pero iso é historia. Iso é historia. Entón, ven aquí a defender o que fixo. Bueno, tuvo as súas luces e as súas sombras. En conxunto, podemos incluso aceptar a valoración, aceptamos a valoración positiva, pero dai deducir que o dos Pousadas foi un acerto, ou deducir que todo o que se fixo foi absolutamente certeiro, pois, en todo caso, creo que é un asunto que está zanxado. Está zanxado, quer dizer, ahora hai outra xente que leva a responsabilidade, que leva ca mellor intención e con mellor esforzo, que, según a nosa valoración, está indo ben, O sea, como xa viña un traballo previo tamén, claro, en turismo non se fai nun ano, nin se fai en 2, nin se fai en 3, non? Eu tiño grabado aquelo de cando se fixa a promoción, digamos, masiva do Levante máis de Mallorca, que se pasaron anos e anos e anos e anos e anos. Anos, aquel cadro de Miró, e máis aqueles, foi un posicionamento feito no segundo, pero que leva moitos anos. Bueno, en este momento está indo ben, non entendo as críticas, digamos, a que haxa que facer o mismo ou que haxa que facer, digamos, o que vostedes din. En todo caso, estamos abertos. Estou falando polos compañeros do goberno, pero estamos sempre abertos como goberno a aportacións e demais, pero esa crítica, eso, que facíamos todo moi ben, pero agora como que hai que mellorar o que se fai para facer o mismo que facíamos, creo que é un retroco que non é correcto. Non é correcto. Non está mirando para atrás continuamente, creo que non é o asunto. O asunto é mirar para diante. De atrás para aprender do que se fixo ben e do que se fixo mal, dos erros. E mira para diante. Para diante non hai nada na moción que se faga, que se... En fin, polo que nos explica ahora, parece que o que está propoñendo é sigamos facendo exactamente o mismo. Se nos pudermos desfacer as pousadas, non volvíamos a facer o mismo. Sabémoslo perfectamente. En vez de meter 18 millóns, con 2 millóns arreglábamos uns hotéis e non tíamos un marrón en riba. Hai cousas que son indefendibles. Entonces, creo que é imprudente, non sei exactamente de que se quere falar, o sea, parece que dá a sensación de como se foi a Fitur, que tuvo moita repercusión mediática ou non tuvo, entonces agora enganchamos para falar desto, para deslucilo ou non deslucilo, francamente, creo que é un pouquiño triste a moción, digo con todo cariño e con toda, a clareza, non? Xa nos gustaría votar a favor, xa nos gustaría que se faga unha proposta que dicir, hombre, que idea máis boa, vamos a recollela e integrala, pero non hai ningunha dese tipo na moción. Gracias, señor Mosquera. Señor Santos. Gracias, presidenta. Bo día a todas e a todos. Eu, dende logo, quero comenzar dicindo que aquí
se ven a falar nun tono, pero certo que estes días nos medios de comunicación o tono foi moi distinto. E, polo tanto, vou a falar con toda a claridade. Cando digo con toda a claridade, con toda a claridade. E o primeiro que teño que suliñar é que, señores e señoras do Partido Popular, foi tal o éxito que tivemos en Fitur 2017, que vostedes veron mesmo que clisamos a Xunta de Galicia e o seu presidente, a Núñez Feijóo, e vostedes non soportan os éxitos desta Diputación. Non nos soportan, señores e señoras do Partido Popular. E a verdade é que esta moción resulta, perdoe que o diga con toda claridade, bastante ridícula. E non me sinto triste, me sinto alegre que presentaran esta moción. En primeiro lugar, porque demostran vostedes un descoñecemento absoluto de todas as accións que estamos a desenrolar. Certamente son vostedes os únicos que non se enteran. E a verdade é que non nos sorprende. Vostedes de traballar entenden pouco. Vostedes o único que fan é enturbiar a vida política. E afirmar, como vostedes dicen, que os gobernos do PP fixeron unha gran labor para potenciar o sector turístico da provincia, eso é simplemente irrisorio. Vostedes o que deixaron foi moitos problemas que resolver irregularidades no proxecto das pousadas, criticado por os propios empresarios do sector e alcaldes e alcaldesas deses municipios. Vostedes deixaron unha promoción errática baseada en accións conxunturais para a maior gloria do goberno do Partido Popular. Un proxecto para os xacementos arqueolóxicos cheo de dificultades que agora temos que enderezar. Unha visión anticuada do turismo, moitos gastos inexplicables, unha páxina web inútil e moitas rodas de prensa nas que nada se apostaba. Ademais, unha relación partidaria cos seus achegados. Desde que nos chegamos e diriximos a área de turismo, chegou a modernidade, a creatividade, unha mirada integral do turismo, o uso das novas tecnoloxías, unha promoción intelixente. É o que nos está situando, ademais, como un referente. O pasado mes de setembro, presentamos un plan básico ou plan director que era un documento interno de traballo que contén un análisis pormenorizado das fortalezas, ameazas, debilidades e oportunidades do noso destino, que contén os obxectivos estratégicos a desenrolar, os produtos turísticos a promover e o marco de traballo a diseñar co resto das institucións e co conxunto do sector. Eso foi o que presentamos en setembro. Ese mesmo día anunciamos que ese plan director, documento de traballo interno, sería a nosa guía para a elaboración dun plan estratégico para o turismo da provincia que íbamos a elaborar co sector e cos concellos. E iso é o que estamos a facer, sacar a concurso a elaboración do plan estratégico anunciado e o que sí que non facemos nós é o que fan os seus amigos da Xunta, que levan 9 meses elaborando un plan estratégico para Galicia e ter que pasar a vergoña allea de que 9 meses despois de telo posto en marcha o volte a anunciar como unha gran novedade o presidente da Xunta en Fitur. Eso sí que é para ruborizarse. Nós, ao mesmo tempo que elaboramos un plan director que señala as nosas líneas de traballo e imos a elaborar un plan estratégico, temos feito dúcias de actuacións e o saben. Se vostedes traballaran un pouquiño se enterarían, pero non o fan porque a vostedes se vai toda a forza en intentar destruir, aínda que o único que fan é destruirse a vostedes mesmos. Nós temos en marcha proxectos de desestacionalización, de potenciación do destino Rías Baixas, de comunicación turística con presencia en medios especializados a nivel nacional e internacional. Temos modernizado a páxina web de Turismo Rías Baixas, que ahora sí é usada e visitada. Promovemos o turismo en todos os concellos da provincia e non só nos que gobernan os nosos como si facían vostedes. Estamos presentes e con calidade en Fitur, onde somos referencia do bo facer, e trasladamos unha imaxe de modernidade e apostamos por un proxecto turístico adaptado ás novas demandas dos turistas nacionais e internacionais. Apostamos por o talento da nosa provincia. Usamos os recursos públicos con rigor e con seriedade, porque, por exemplo, vostedes o que facían cando iban a Fitur é pagar con milonas. Eso non o facemos nós. E, ademais, os asistentes eran consortes dos diputados e diputadas no Hotel Rich
e, dende logo, a todos se pagaba o diñeiro, o billete de avión, hotel, gastos e, ademais, regalos. Esta é a promoción que facían vostedes, señores do Partido Popular, do turismo desta provincia. Moitas gracias. Bueno, desde logo, acaba de facer, señor Santos Héctor, o que non hai que facer en política, pero vostede o acaba de facer. É dicir, podemos falar do que queira, é dicir, abrir debates, falar de todos esos asuntos que vostede di, que acaba de enseñar ahora unhas fotos. A mí me parece lamentable, de verdad, lamentable que este debate de turismo nas Rías Baixas poida ir por primeira vez desde que estou aquí nesta casa, que xa son bastantes anos, incluso o señor Mosquera o sabe, de debates duros, que vostede poida facer unha afirmación como acaba de facer. Eu espero que o retire por a súa conciencia, por a súa tranquilidade e, sobre todo, por a forma de actuar nas institucións. Eu creo que sempre me caractericei por ter debates, incluso duros en momentos determinados, pero sempre respetuosos coas persoas, sempre, sempre. Nesta casa nadie me pudo decir nunca nin señalar de un debate duro, personal, sino debates políticos, como ten que ser, e, ademais, que creo nesa forma de traballar e nesa forma de facer política. Que vostede diga que é triste, que o alegre, señor Mosquera, bueno, señor Mosquera, nós fixemos o traballo que teníamos que facer, e o que lle digo, sí que lle digo, que, por suposto, que nós estamos abertos a buscar acordos, consensos, con respecto ao turismo, porque o turismo é fundamental para a nosa provincia. Se acaba de demostrar con datos, non demostramos con datos, co que se fixo. E, por suposto, que hai unha marca Rías Baixas que hai que seguir potenciando, e que hai que seguir potenciando dunha maneira clara, concreta e unido ao sector. O dixen na primeira parte da intervención, que temos que traballar unidos. Individualmente non se acada ningún resultado con respecto ao turismo e se comprobou. E creo que cando hubo un momento de crisis nesta provincia, o turismo foi un dos sectores que aguantou mellor a crisis. E aí está. E sempre facemos o debate do sector da automoción, de outros sectores, do naval, etcétera, etcétera, e ao final nos olvidamos do turismo, e resulta que o turismo moitas veces significa máis do Produto Interior Bruto que esos propios sectores, que son necesarios, que son imprescindibles e que, dende logo, son un elemento tamén a cuidar. Por lo tanto, nós estamos a disposición do Goberno para poder facer plantexamentos, nós vamos a facelos tamén, xa adianto, é dicir, e adiantei hai 3 meses que íbamos a facer un control do turismo riguroso e exhaustivo, pero vamos tamén a traballar en líneas positivas, porque nós temos ideas, nós temos un proxecto, nós temos unha planificación e nós sabemos o que necesita o turismo na provincia de Pontevedra e en Galicia. Por iso, vamos a traballar en torno á marca Rías Baixas e vamos a seguir nesa dirección. Señor Santos Héctor, de verdad, lamentable. Lamentable. A súa intervención de hoxe foi lamentable, por moitos motivos. Lamentable. E vostede o sabe que é lamentable. Eu lle pido que solicite disculpas porque creo que non é o motivo desa intervención. Alá vostede co que queira facer, pero me parece que eu creo que o discurso vai por outro lado, vai por o positivismo, vai por facer cousas boas para esta provincia e non vai, unha vez máis. O que pasa é que vostede seguramente se equivocou. O mellor pensou que o debate iba por outro lado. Eu rematou creo que o seu tempo, señor facer debates Figueroa. por Logo escrito... pode vostede pechar con 2 minutos. Ahora rematou o seu tempo. Señor Santos, ten a palabra. Espera, perdón, señor Santos, es que me pediu a palabra antes o señor Mosquera, por orden de menor a maior lle corresponde. Señor Mosquera, ten vostede a palabra. Non, solamente un dato. Mire, señor Figueroa, eu sei cal é o seu talante, Belín. Pero hoxe mismo, se leen Pontevedra, resulta que os seus compañeiros de Pontevedra non se enteraron que Manhattan é moi caro. Insultos, E andan con ese tipo de historias que bastante ridículas, por outro lado. Sabe que non é o noso estilo tampouco, pero, bueno, temos que soportalo. Pero exactamente que ustedes poidan falar deso cando andan por aí con certas cousas que non teñen ningún sentido, demostrando un paletismo absoluto, porque non saben que Manhattan é caro, nin saben que en Estados Unidos é obligatoria a propina. Desde logo é dun paletismo radical. Ben, era a única aclaración que quería dicir. Benvido a posibilidade de
aportar cousas para avanzar no turismo, aí nos encontraremos, pero esta moción exactamente non vai nesa dirección. Sí, eu ya anunciaba ao inicio da miña intervención que unha cousa era o que vostede estaba a presentar aquí e outra moi distinta na roda de prensa que estivo esta semana e onde vostedes insultaban e cuestionaban toda a política da Diputación, toda a presencia en Fitur, entón non se pode facer un debate, o temos nos medios de comunicación e pretender que aquí nós non lle respostemos. E lle vamos a respostar, señor Figueroa, de verdad, lle vamos a respostar primeiro porque vostedes non aportan absolutamente nada máis que descalificacións. Segundo, porque nós si temos un relatorio, é moi breve porque non me dá tempo, lle vou dicir algunhas deles. Mire, en ano e medio fixemos máis que vostedes en 12 anos. Unha nova páxina web moderna e de fácil uso. Un plan director para os castelos de Soutomaior e Sobroso, con medidas que xa estamos desenvolvendo. Un plan de posta en valor dos sendeiros azuis da provincia. A promoción do noso destino en medios especializados nacionales e internacionales. Apoio ás novas rutas e vos dende Peinador, que desde aquí se negaron no mandato anterior a apoiar vos desde Peinador para promover o turismo nesta provincia. Os festivais das Rías Baixas, que están a ser todo un éxito sin precedentes, agrupados e visualizados. O apoio ás festas de interés turístico galego, nacional e internacional. O apoio a festivais de cine. A posta en valor dos camiños de Santiago e o seu paso pola provincia, a valorización da nosa gastronomía, produto, paisaxe e natureza en espacios con gran afluencia de visitantes nacionais e internacionais, a aposta pola formación e visibilización dos nosos profesionais, o apoio turístico náutico, o apoio a que a provincia poida ser un plató cinematográfico con gran potencial de atracción turística, a aposta polo turismo de natureza, cultural, termal e arqueolóxico. E todo isto, como fixemos na presentación do plan director, con transparencia, porque a máis o fixemos aí fora, a vista de todo o mundo, e contando con todos os profesionais e todas as administracións, con todos, señor Figueroa, nós non facemos cousas só por a nosa iniciativa, o facemos con todos para facelo ben. E vostedes siguen a falar e fixeron estas rodas de prensa insultando ao alcalde de Vigo, insultando a presidenta da Diputación, cuestionando toda esta política, porque o que vostedes fan é destruir, e ainda siguen a falar e traen a moción. Mire, vostedes gastaron solo no alquiler para esa cena das fotos que lle mostrei no Hotel Riz en 2008, ano terrible de crisis, gastaron vostedes 9.071,20 euros. Eso solo para alquilar o local. Pero miren, sabe canto gastaron na totalidade en Fitur 2008? Eu vou a recordar, 402.313,99. Isto foi o que gastaron vostedes no ano 2008, ano da crise. Eu vou a poñer máis grande, por se non o ven ben. Isto foi o que gastaron vostedes. Sabe para qué? Para maior gloria das súas juergas e cachondeos do Rematou o Partido seu Popular. tempo, señor Santos. Moitas gracias. Para pechar o debate ten a palabra o señor Figueroa. Espere un segundo, señor Figueroa, ahora mismo. Agora ten a palabra, señor Figueroa. Mire, señor Santos, Héctor, decían antes algún dos meus compañeiros que tontos non, educados correctos non. Pero mire, señor Santos Héctor, volve a repetir un error. Só lle digo unha cousa, e se quere entrar nesta dinámica, vamos a entrar. Porque eu tamén sei entrar, e teño información suficiente para poder entrar. Pregunte o que gasta o Concello de Vigo con Ecovigo o ano. Xa está, pregúnteo, e traslade aos veciños e veciñas da provincia de Pontevedra o que gasta Ecovigo e o que gastaba o señor alcalde levando avións fretados de os días de Fitur dende Vigo a Madrid. Eu non quería entrar nesta cuestión, pero vamos a entrar. Claro que vamos a entrar, porque vostede está mintindo, está manipulando, está dicindo que Fitur costou 400.000 euros cando iso non é certo. Fitur costa o que naquele momento era necesario para as inversións que tiña que facer o sector do turismo e que iba totalmente de acordo cos propio sector que se iniciou xa en Soutomaior no ano 2006 ou 2007, donde o sector
fixo as súas propostas en Sotomayor, se levaron a cabo e foi a planificación, ese plan director que vostede non é capaz de facer en 2 anos, que leva 2 anos sin facer absolutamente nada, señor Santos Héctor, e non me gustaría ter que dicirlo, pero que esa é a cuestión fundamental. Non planifica, vostede non planifica, ten diñeiro suficiente para poder sacar o turismo adiante sin ningún tipo de problema, pero hai que planificar, hai que buscar os mellores profesionales, e vostede, un plan director que puso en marcha, non é capaz de conseguir ese plan estratégico de cara ao futuro que é imprescindible para o futuro do turismo e da marca Rías Baixas na provincia de Pontevedra. Por lo tanto, señor Santos Héctor, non temos ningún problema en entrar nos debates que queira, pero o que o diga, que o defenda. Eu, dende logo, vou facer o debate con vostede, e vou a facelo con claridade e transparencia, pero con vostede, porque vostede é o que acaba de abrir o debate hoxe aquí na Diputación de Pontevedra sobre o turismo. Rematou o seu tempo, señor Figueroa. Mire, eu vou a decir con todo cariño, porque certamente vostede hoxe aquí, non? Fixo un debate nun tono aceptable, con un contido aceptable, pero certamente levan vostedes, dende que voltamos de Fitur, descalificando, tranquilo, señor Figueroa, non debata comigo. Teño eu a palabra, eu a vostede o interrumpín? Non, verdade? Pero a que non o interrumpín eu a vostede? Non o interrumpín, polo tanto, non me interrumpa vostede a min. Imos falar con moita tranquilidade. Non o digo eu, os medios están presentes e a cidadanía tamén. Levan vostedes, fai 15 días, descalificando, personalizando, además a descalificación, a actividade turística da Deputación de Pontevedra, non facendo ese debate que a min me parece que é moi asumible, que me gustaría, eu lle ofrecín que o poderamos facer e vostede non se dilusión nunca, nin a min, nin ao delegado de turismo, para que nos poderamos sentar e falar desas grandes ideas que dice vostede que ten, porque eu lle dixen que o fixera, o recorda? Eu sigo dicindo que estou disposta a eso, que ocorre que claro que non é certo, hai que decir a verdade. A verdade é que vostedes levan moito tempo descalificando a actividade turística personalizada na presidenta da Deputación con descalificacións personais porque realmente foi un éxito apoteósico o que aconteceu en Fitur e tamén moitas das outras iniciativas que estamos desenvolvendo dende o ámbito de turismo. Polo tanto, se a vos o seu plantexamento é que traballemos para poder facer que sexa todavía máis potente a marca Rías Baixas, sigo a súa disposición, pero en todos estes meses que quede claro que non o fixo. Por lo tanto, a súa disposición, todas as ideas que vostede teña en torno ao turismo, planteas, e se nos consideramos que son adecuadas e que permitirían fortalecer esa gran marca que é Rías Baixas, o faremos. Pero cada vez que vostedes nos descalifiquen, tendrán resposta, señor Figueroa. Non pode ser doutra forma. Ten que ser así. Cada vez que haxa unha descalificación con datos obxectivos, nos lle respostaremos. Si quere que traballemos conxuntamente, fagamos. Si vostede considera que ten ideas para promover o camiño portugués, o camiño pola costa, si vostede cree que ten ideas para a promoción de Turismo Rías Baixas, aquí estamos para escoitalo, señor Figueroa. Pero repito, cada vez que vostede descalifique, terá vostede a resposta. Porque, por certo, na área de turismo estamos a ser unha referencia, ocupando moitísimo espacio a nivel nacional e a nivel internacional. E iso, a proba é moi clara. Vai a usted a hemeroteca e mire vostede a hemeroteca do último ano e medio. Mírea, e aí está o traballo que estamos a desenvolver. Se pode mellorar? Sempre. Vostede quere aportar? Aberta que vostede aporte. Pero se descalifica, nos responderemos con datos obxectivos, que quede claro. Sometemos, pois,
señor Figueroa, lle fago unha invitación, de verdad, a que traballemos conxuntamente, que nos plantesen as ideas. Eu, persoalmente, yo digo, xa yo dicen na anterior debate, señor Figueroa, cando vostede queira. E agora rematou o debate e imos a poñer a votación esta moción. Cando este grupo fai mocións é para que se marque un objetivo positivo. Sempre é así o traballo. Pero tamén lle digo unha cousa. Igual que cando vostedes fagan algunha acusación que non é certa, van a ter desta bancada a resposta inmediata. Inmediata. E o señor Santos Seto ten que ser inmediata. Vale, vamos a someter a votación esta moción do Grupo Popular. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada por 14 votos en contra, 14 votos en contra, 12 a favor e unha abstención. Non habendo asuntos fora da orde do día, pasamos á parte de información e control no punto 9, dan conta do informe de intervención relativo ao cumprimento durante o cuarto trimestre do 2016 dos prazos de pago de obrigas en relación co disposto na Lei 3/2004 de 29 de decembro pola que se establecen medidas de loita contra a morosidade nas operacións comerciais. Observacións? Queda dada conta. No punto 10, dar conta do informe de intervención do período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de decembro de 2016. Observacións? Queda dada conta. No punto 11, dar conta das resolucións presidenciais. Observacións? Queda dada conta. E no punto 12, rogos e preguntas. Lles recordo a todas as diputadas e diputados provinciais que teñen a posibilidade de facer 3 rogos e preguntas neste ámbito. En primeiro lugar, ten a palabra o señor Regades. Moitas gracias, señora presidenta. Este rogo é sobre a Lei de Reutilización do Sector Público, segunda modificación da Lei de Bases de Réximen Local, operada polo Real Decreto Lei 10/2015, do 11 de setembro. As funcións de teixoreiro deben de ser exercidas por funcionarios con habilitación de carácter nacional en todos os concellos. En Pontevedra, os concellos desta provincia, a situación plantéxase complicada para os concellos, sobre todo para os concellos que temos a obrigación de defender, os concellos de menos de 20.000 habitantes, xa que o custo da nova praza afoga a delicada situación económica das administracións locais, xa que é imposible sufragar por parte de moitos concellos este novo gasto. O ministro Montoro acaba de expor que xunto aos orzamentos de 2017 presentará unha moratoria da norma para todo o ano, o que resulta insuficiente, xa que o único que consigue con isto é trasladar un ano o problema. E por iso, señora presidenta, lle rogo que a presidenta se dirixa á Xunta de Galicia e ao Ministerio de Facenda e Función Pública para que se suspenda de maneira inmediata a exixencia de contar cun tesoureiro con habilitación de carácter nacional nos concellos ata que haxa convocatorias públicas suficientes ou se modifique a Lei de Bases de Réximen Local eliminando dita obrigatoriedade. Porque cada vez que o ministro de Facenda ten algunha ocorrencia, pois os concellos pequenos son os que sufren. Moitas gracias. Faremos chegar a petición que nos fai o ministro de Facenda e lle pediremos á Xunta de Galicia que intermedie para que se suspenda a aplicación desa lei que é de imposible cumplimento para os concellos de menos de 20.000 habitantes. Señor Alén, vostede, sí, ten vostede a palabra, señora. Sí. Bos días, gracias. No pasado pleno, na orde do día, había 2 asuntos que se aprobaron, que eran 2 convenios co Concello de Vigo. Un da Estrada Provincial 2002, Gran Vía, Avenida de Madrid, e outro Estrada Provincial 2001, Calvario, La Garrida. O importe de Gran Vía, do convenio de Gran Vía, que se aprobou no pleno é de 1.800.000 euros. O importe da outra obra, do Calvario, eran 2.419.000 euros. No BOP do día 25 de xaneiro
se publica estas dúas obras, pero así como a do Calvario sale polo importe que se aprobou no Pleno, a de Avenida de Madrid, a obra da Avenida de Madrid, sale por 2.100.000, é dicir, hai un incremento de 300.000 euros. Primeiro, é unha mesma pregunta que con dúas partes que, primeiro, se se pode aprobar unha cantidad no Pleno e logo publicar outra, e segundo, que se nos aclare cal é porque este incremento de 300.000 euros. Gracias. Lle contestaremos por escrito, señor Alén, porque certamente o que ten que aparecer publicado é o que se aproba sin ningunha dúbida. En todo caso, supoño que vostede fala da carretera provincial, porque en Gran Vía non temos ningunha, e que fala vostede da carretera provincial, Pardo Bazán, que se chama ahora. E lle contestaremos por escrito de forma inmediata para que vostede teña a información. Señor Jácome, ten vostede a palabra. Perdón. Jácome. Sí. Cales son os motivos de que as baixas da Bolsa de Emprego de Arqueoloxía, principalmente na categoría de peón, non se estean a cubrir? Grazas. Pois tamén lle contestaremos inmediatamente por escrito, señor Jácome. Non teño o dato exacto do que acontece, pero yo contestaremos. O luns ten vostede a resposta. Gracias. Señora Lagúnde, creo outra vez no pediu. Non se me cambien de sitio. Veña, señor Alén, ten vostede a palabra. Veme vostede, lles quedan 2 turnos solamente, digo porque teño 3. Vale, xa cubriron un, son 3. Na carretera que une Mondariz con Covelo, como Ponte do Val, Xabaxáns, Barcía de Mera, hai un buraco. Primeiro foi bache, depois foi socavón e agora é buraco bastante grande que non arreglan. Está nunha curva ao lado dun ponte e a verdad é que esa ponte, estes días aparte ali fai moito frío, había xelo e todo iso. Entón, señor Oxío, por favor, se cree menester, manda ali alguén, simplemente que o tapen un poquinho e xa está. Xa lle dixen varias veces, pero, bueno, como sempre me acordo usted, espero que esta vez, antes do próximo pleno, este un famoso buraquiño tapado. Moitas gracias. Señor Alén. Señor Moldes e señor Bas, teñen pedido vostedes as palabras, lles queda aún. Vostede, señor Moldes, ten a palabra. Sí, vamos a ver. Fai unhas semanas salía na prensa o tema da ronda daqui de Pontevedra. A nós nos sorprendía un pouco porque tanto os grupos socialista como BNG, estando na oposición, aprobaron no pleno o proxecto da ronda co voto favorable o 27 de 2 de 2015 e xa no goberno entenderon que toda a documentación estaba correcta para proceder á adxudicación e firmar o contrato coa empresa. E logo nos queríamos saber cal era o verdadeiro motivo, en este caso, que se esconde ou que xustifica para renunciar ao proxecto un ano despois de que vostedes se adxudicaran. Sí, moi brevemente. Tamén na comunicación pública xa se dixo, non? Eso non tiña avaliación ambiental, pideuse despois. Como consecuencia da avaliación ambiental e de erros do proxecto, pois resulta que aumentaba bastante e había certas modificacións. E a propia empresa, visto eso, pois quixo facer, non sei se seriamente ou non, pero quixo pedir un exceso de obra, digamos, radicalmente imposible, tal como fora contratada, e pideu a renuncia. A propia Xunta, por exemplo, puxo condición nos cruces e demais. Pideu a renuncia á empresa por eses problemas. Que conste, xa que saca o tema, que como diputado na pasado mandato, pois tiña insistido, reinsistido aos servicios técnicos de aquí que era necesaria a avaliación ambiental.
era necesario, non fixeron. Bueno, pois é un retraso, e quero que isto sirva de exemplo porque desde esas bancadas pois resulta que se está acusando de que parece que queremos parar certas obras nos concellos gobernados polo PP, é radicalmente falso, que hai os criterios iguales para todo o mundo. Neste caso, pois, tocou a Pontevedra porque ese proxecto, tal como estaba mal tramitado. Estaba mal tramitado, afortunadamente, non apareceu algo puxado todo patas para arriba, é mal axudicado no sentido que faltaba unha serie de unidades de obra e unha serie de tal. Por dicirle un exemplo, se quere. O sea, ni máis ni menos que no proxecto non aparece que hai unha torreta de alta e outra de media. E a de media, en concreto, paso a traza por ali, pois non se contempla como trasladala. Sería glorioso facer unha obra, verdade, deixando unha calzada, deixando no medio da calzada pois unha torreta de media. Por exemplo. Entonces, revisouse todo o proxecto, mirouse o que había e, a partir de aí, pois tomouse esa decisión. Creo que está bastante claro. Gracias, señor Mosquera. Pois non van habendo máis puntos na orden do día, se levanta a sesión.